ao ensino público, incluído superior, e facer posible ese principio de igualdade de oportunidades, esa mobilidade social ascendente. E depois é moi importante tamén que cando se ascende, porque algún ascendimos, non desclasarse. Unha vez que subín, os demais que... No, porque eso me viña tamén un pouco a memoria das épocas de aquí da Facultade de Ciencias, cando existían os números clausos, unhos alumnos que protestaban, se manifestaban, non a números clausos, tal. Ao ano seguinte, cando estaban xa a entrar na facultade, e eu defendía non a números clausos, eles decían, pero que somos moitos en clase, e que non poden entrar máis. Dice, non, hai un ano querías entrar e agora que estás dentro queres que non entren máis. Non hai que desplazarse, se pode subir socialmente mediante a educación e a formación, pero hai que manter na medida do posible os principios e seguir pelexando sempre polo mesmo en esa carreira de fondo da que falábamos antes.